sobre desayuno. Moitas veces vindo a 5 da mañá que llega un montón de pulpo. Ya, sí. Vai che dixeron por das vacas ou por feirantes que non. Claro. Bueno, iso non que son feirantes, van a de 11 da mañá a comer pulpo antes e vamos a ver. É unha persona especial. Bueno, boas tardes. Damos comezo a este pleno ordinario. Son as 9:05. Antes de empezar co orde do día, vamos a votar a aprobación, como recibiste por correo, da inclusión na orde do día do expediente 2024/006/000013. Votos a favor? Non. Vamos ao primeiro punto. Sesión ordinaria do día 15 de maio de 2024, aprobación da acta da sesión. Ten a palabra o señor Elis. Con respecto a este primeiro punto da orde do día de hoxe, boas noites a todos e a todas. Con respecto a este punto non temos puntualización de facer neste senso, por tanto, o noso voto vai ser positivo. Por parte do Grupo Popular tampouco hai nada que engadir á acta da sesión do 15 de maio de 24, votaremos tamén a favor. Bueno, pues pasamos a votar. ¿Votos a favor? Pasamos ao segundo punto. Posto adicional 2/2024 para investimentos financieramente sostibles e gasto corrente. Pos AD2B. Aprobación da solicitude de participación. Ben, o proposto de acordo neste punto é participar na segunda fase do Plano Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos, o posto adicional 2/2024 da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos non incluídos no plan complementario ao post 2024. Son os investimentos novos, con un orzamento total de 340.259,71 euros. Segundo, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, aguas e servidumes para a execución dos investimentos, e que ten resolto todo o relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Terceiro, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade do 2024, se houvese. Cuarto, solicitar a Diputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Quinto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. En o caso de que existan as subvencións concorrentes de outras administracións, achégase detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Sexto, autorizase a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E séptimo, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e do correspondente expediente. Ten a palabra, neste caso, o señor Iglesias, para discutir este punto. Bueno, antes da intervención de Iván, era simplemente, como xa coñecedes todos, traemos aquí a aprobación do proxecto Saneamento do Núcleo de Adigueiro Pequeno e outros para investimentos financieramente sostibles, que é un proxecto que xa se presentou no complementario, pero por unha serie de cuestións técnicas da Diputación non admitiu ese proxecto a financiación, e houbo que por parte deste equipo de goberno conseguir unha serie de terreos para poder completar as actuacións necesarias para levar a cabo o proxecto. Unha vez completados esas cesións de terreos, xa existe total disponibilidade para levar a cabo esta inversión que afecta aos saneamentos de 6 núcleos que concretamente son Adigueiro Pequeno, Agra, Frenza, Xiadás,
o Casal, Villa La Paz e Zaramacero, 7 núcleos. Se tedes así alguna cuestión máis técnica ao respecto, quen conoce en detalle o proxecto, as actuacións que se van a levar, é Manolo. Bueno, ten a palabra, señor Luís. Ben, con respecto a este punto 2, quixera... Ben, con respecto a este punto 2, antes de comezar con el, pasouseme dicir que no punto 1 falta acta do pleno de xullo. Tenemos acta do pleno de maio, pero falta acta do pleno de xullo. Entón, supoño que para o próximo pleno teremos acta do pleno de xullo. Ben, con respecto xa a este punto 2, entón, entramos de cheo nel. Como cuestións iniciais, o prazo para participar nesta segunda fase do curso máis adicional 2B remata o 13 de setembro, é dicir, este próximo venres ás 15 horas, e hoxe estamos a día 11, mércores, ás 9. Por lo tanto, é a circular sobre a elaboración deste plan recibiuse neste Concello no mes de xullo. De xullo a setembro pasaron varios meses. O proxecto técnico que presentan aquí hoxe, que é o saneamento do núcleo de Ardilleiro Pequeno e outros, o Concello participa neste plan, presentouse o día 6 deste mes, é dicir, o pasado venres, o derradeiro día para chegar a documentación para aportar a este pleno. E a fiscalización fíxose ese mesmo día. Por lo tanto, a conclusión é que estiran os prazos ao máximo posible e o que lle pediríamos é unha maior previsión, non ir a salto de mata, para que se proceda a unha fiscalización en tempo e forma. Despois pasan cousas como pasaron neste documento. Que inicialmente se nos aportou un financiamento de gastos correntes do ano 24, unha chega provincial de 32.168,2 euros, cando realmente este pos máis adicional 2024 2B é únicamente sobre o financiamento de investimentos financieramente sostibles, en concreto sobre este proxecto técnico ao que me refería previamente, por importe de 340.259,17 euros. Hai que decir que a chega municipal a este proxecto de 0 euros, e os fondos son con fondos que lle corresponden ao noso Concello, pero fondos digamos, do orzamento provincial. O proxecto, concretamente, engloba 7 actuacións de saneamento, 7 delas, pero con algunha cousiña máis, que está ben que se lle puntualice para a xente que nos escoita. O primeiro proxecto, ou subproxecto, sería a actuación en Ardilleiro Pequeno, que consiste na canalización de 394 metros, máis 13 pozos de registro e 8 arquetas para conexións, así como unha depuradora. O segundo proxecto, no núcleo da Agra, por importe de 64.995,61 euros, unha canalización de 910 metros, máis 20 pozos de registro e 14 arquetas para conexións, cunha depuradora asociada. A terceira actuación no núcleo de Frenza, cunha canalización de 285 metros, máis 10 pozos de registro e unha arqueta para conexións. A cuarta, o cuarto punto sería a actuación no núcleo de Xiadas, cunha canalización de 313 metros, 8 pozos de registro e 11 arquetas para conexións e unha depuradora asociada. A quinta actuación no núcleo de Casal, cunha canalización, unha longitude de 399 metros, 12 pozos de registro e 8 arquetas para conexións, así como unha depuradora asociada. En Villa La Paz, cunha canalización de 365 metros, 3 pozos de registro e 2 arquetas, máis unha bomba. O importe este sería por 16.435,42 euros, e as actuacións en Zaramacero, a canalización do saneamento cunha longitude de 130 metros, 5 pozos de registro. Tamén se fará unha canalización de pluviais con 5 arquetas e 2 pozos e unha actuación sobre cunetas en unha pista. Iso sería o resumo das actuacións
que se traen a este posmais adicional 2024-2D. O noso grupo, neste senso, non ten puntualización sobre o tema técnico, porque creemos que estará ben feito, xa que se fixo a última hora. Entón, entendemos que o saneamento é imprescindible, quedan algúns núcleos, pero estáse facendo algo máis do que se fixo na legislatura previa neste senso. Por lo tanto, o noso voto neste punto vai ser favorable. Ben, vamos a proceder a votar este punto. Votos a favor. Ben, pues vamos a vamos ao expediente que aprobamos fora da orden do día inicialmente. O borrador do convenio marco que encomenda a xestión a favor deste Concello de Curtis para a execución de proxectos enteiros de digitalización para a posta en valor das rutas das iglesias e da denominación de orixe Arturo na categoría de promoción e posta en valor da vida social, cultural e educativa da comarca subvencionado pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia. A Axencia Galega de Desenvolvemento Rural concedeu unha subvención ao Concello de Curtis para a execución do proxecto Sendeiro de digitalización de posta en valor das rutas das iglesias e da denominación de orixe protegida Arturo na categoría de promoción e posta en valor da vida social, cultural e educativa da comarca. A zona de produción de leite e de elaboración de queixos baixo a denominación de orixe protegida Arturo Ulloa está constituída pola área xeográfica que abarcan os termos municipais correspondentes das provincias de Pontevedra, Lugo e Coruña. Na provincia de Coruña é pertencente á comarca de Santiago, atópanse os concellos de Boqueixón e Vedra, incluídos dentro desta denominación. A finalidade do proxecto é identificar os recursos patrimoniais de carácter cultural, natural e gastronómico, tratando de mellorar a competitividade territorial nos termos municipais da denominación de orixe protegida Arturo Ulloa. Porase en valor o patrimonio vinculando coas actividades productivas e creando un produto innovador e atractivo de cara á creación de roteiros vinculados cos procesos productivos do territorio cultural e gastronómico. O acceso digital permitirá dar unha maior visibilidade á dita denominación de orixe, así como o valor cultural e natural da súa contorna a través da creación de rutas das iglesias, que producirá un maior impacto económico na comarca. Para proceder coa xestión do proxecto referido é preciso asignar o convenio marco de encomenda de xestión do Concello de Curtis, que é a entidade que asumirá íntegramente o financiamento de todos os gastos derivados da realización das actuacións anteriormente señaladas. A encomenda de xestión consiste na realización de actividades de carácter material ou técnico da competencia do Concello de Queixón por outro órgano, que neste caso é o Concello de Curtis, sempre que entre as súas competencias estén estas actividades por razóns de eficacia ou cando non se posúan os medios técnicos idóneos para o seu desempeño. O alcance determínase no convenio entre o Concello de Queixón e o Concello de Curtis, polo que se definen as actuacións que se van a realizar e que se programan en fases para a execución do proxecto sendeiro de digitalización de posta en valor da ruta das iglesias e da denominación de orixe Arturo Ulloa, na categoría de promoción e posta en valor da vida social, cultural e educativa da comarca. O Concello de Curtis obrigas a prestar a colaboración prevista no convenio a asinar, cos seus propios medios e os das súas entidades instrumentais, ou ben mediante a contratación de terceiros, con tal de que se garanta a realización das actuacións proxectadas. A encomenda de xestión materialízase mediante a sinadura do convenio marco a favor do Concello de Curtis para a execución dos proxectos enteiros de digitalización para a posta en valor da ruta das iglesias e da denominación de orixe Arturo Ulloa, na categoría de promoción e posta en valor da vida social, cultural e educativa da comarca, subvencionado pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia. A proposta de acordo, punto primeiro, aprobar a encomenda de xestión, o que supón o convenio marco de encomenda de xestión a favor deste Concello de Curtis para a execución do proxecto sendeiro de digitalización para a posta en valor da ruta das iglesias e da denominación de orixe Arturo Ulloa, na categoría de promoción e posta en valor da vida social, cultural e educativa da comarca, subvencionado pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia. Segundo, facultar o alcalde e presidente do Concello de Queixón para asignar o convenio marco
de encomenda de xestión ao Concello de Curtis para a execución do proxecto sendeiro de visibilización para a posta en valor do rito das iglesias alertas de denominación de orixe Arturo Ulloa, en categoría de promoción e a posta en valor da vida social, cultural e educativa da comarca, subvencionado pola Axencia Galega de Desenvolvemento Rural da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia. E terceiro, comunicar este acordo ao Concello de Curtis e publicar o convenio unha vez asignado no portal de transparencia do Concello de Queixo. Para falar este punto, a palabra ao señor Iris. Ben, con respecto a este punto que se nos aportou nas últimas datas, quixéramos preguntar algunhas cousiñas, non? Fundamentalmente dúas, non se nos aporta o proxecto en sí, simplemente se nos di que, digamos, que se asina esa encomenda, ese convenio entre ambos dous concellos, o Concello de Curtis e o de Boqueixón, neste senso, nos, evidentemente, estamos de acordo, pero non nos consta o proxecto en sí. Outra cuestión é que no propio corpo deste documento que nos entregan consta que formarán parte da comisión de seguimento desta dúas persoas por parte do Concello de Boqueixón e dúas por parte do Concello de Curtis. Non se especifica quenes van a ser. Por lo tanto, son esas dúas cuestións, quen forma parte da comisión de seguimento ou quen formará parte dela por parte do noso Concello e cale ou se teñen o proxecto técnico. Este proxecto non o temos, non existe, por lo que se está autorizando a que fagan un proxecto no que van a incluir as rutas, patrimonio cultural, patrimonio material, gastronómico do Concello de Boqueixón. Por eso non existe. Logo, forma como representante do Concello, forma parte desa comisión por dereito propio o alcalde. Logo, o lóxico e a tradición é que o acompañe o secretario por aspectos jurídicos económicos, que en principio non temos, pero bueno, eso é algo, digamos que unha decisión política non técnica. Ben, porque teóricamente, segundo consta, Curtis asume íntegramente o financiamento de todos os gastos. Sí, bueno, Por lo que consta aquí. o asume a xestión das actuacións. O coste final asume a Unión Europea. Son fondos por aí ausencia, son fondos Next Generation que van a través do Agadir e o Agadir a través de Curtis. Sí, pero ao que me refería que o noso Concello fondos propios non aportan. No, nin propios, nin feitos por transferencia de outras administracións. O noso Concello único que fai é autorizar a que, digamos, figure Boqueixón dentro dese proxecto. Pois nada máis. Gracias. Ten a palabra o señor Iglesias. Pois, aclaradas esas cuestións técnicas, o noso voto tamén vai a ser a favor, xa que todo aquilo que supoña a posta en valor do noso patrimonio, da nosa cultura, da nosa riqueza etnográfica e demais, pois, benvido sexa, e neste caso, bueno, o Concello de Curtis é o beneficiario da subvención, pero a participación é de todos os concellos e todos os concellos van a salir igualmente beneficiados, por tanto, votaremos a favor. Bueno, vamos a proceder a votar entonces, votos a favor. Bien, pasamos a parte de fiscalización y control. Punto 3, toma de razón toda a corporación municipal dos decretos da alcaldía dictados entre o 1 de xullo e 31 de agosto de 2024. Punto 4, toma de razón polo pleno da corporación do reparto de regalidade suspensivo de tramitación administrativa emitidos pola Secretaría de Intervención entre 1 de xullo e 31 de agosto de 2024. Punto 5, toma de razón pola corporación da aprobación da liquidación do orzamento xeral da entidade local Concello de Boqueixón do exercicio 2024. Punto 6, Pero aquí, por exercicio 23. 2023. 2024 non se liquidou. claro. E o decreto da alcaldía é 465-2024.
Cerrado isto, punto 6, control financiero da entidade local Concello de Boqueixón correspondente ao exercicio 2023, con informe anual sobre os decretos da alcaldía contrarios aos reparos efectuados, as principais anomalías en materia de ingresos, os informes de omisión de función interventora e o resultado do control das contas a justificar e dos antitipos de caixa fixa. Punto número 7, moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Boqueixón en relación á actuación do canon que a Sociedade Galega do Medio Ambiente aplica aos concellos por asumir a xestión e o tratamento dos seus residuos. Con registro de entrada número 2024 999 00000 852 do 6 de setembro de 2024. Ten a palabra o señor Iglesias. Paso a ler a moción. A mediados deste ano, a Sociedade Galega de Medio Ambiente Sogama procedeu a actualizar o canon de 2024 tras as medidas aplicadas polo Estado no marco da Lei 7/22 de 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular, como, por exemplo, os impostos ao vertido e á incineración. Uns tributos que representaron o pasado ano unha contilla de 9,1 millóns de euros que a empresa pública soportou cos seus propios recursos, apoiando os concellos para non gravar as arcas municipais. Ademais, a través dunha orde ministerial publicada a mediados de 2023, o Goberno Central suprimiu a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, comprometida ata o ano 2026, momento no que finalizaría a súa vida útil, e diminuiu a retribución á explotación da planta de coxeración, ademais de recuperar o imposto eléctrico do 7%. Durante o período de exposición da Lei Estatal de Residuos de 2022, a Xunta de Galicia presentou alegacións á implantación dos novos impostos, ao tempo que pediu a FEGAM que as secundara, facendo esta oídos xordos a solicitude trasladada polo Goberno autónomo. Se ben o Estado e o propio Partido Socialista escúdanse no argumento de que a aplicación dos impostos ao vertido e a incineración obedece á transposición dunha directiva europea, o certo é que, na actualidade, a práctica totalidade dos países europeos non instauraron estes tributos. De cara a 2025, procedeuse ao anuncio de que Sogama prevé establecer unha nova actualización do canon, dada a intención do Estado de dar continuidade a estas medidas. Isto suporía que, dunha media de 66 euros tonelada que os concellos abonan este ano gracias á aportación da Xunta a través dun fondo de cooperación local, adicional de 12 euros tonelada, do contrario serían 68 euros tonelada, o canon do próximo exercicio ascendería a 108 euros por tonelada. Por todo isto, o Grupo Municipal do PP presenta as seguintes propostas de acordo. Exixir ao Goberno Central que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que daban a actividade do tratamento de residuos, exixir ao Goberno Central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, ao que tiña dereito ata o final da súa vida útil de 2026, e unha vez que o Goberno Central atende estas peticións, exixir a Sogama que se comprometa a non aplicar a suba prevista para o ano 2025. Ten a palabra o señor Iglesias. Ben, con respecto a este sétimo punto, que é a moción que nos traen aquí hoxe, eu, personalmente, denominaría Sogamazo. Vou facer unha análise da moción e despois as consideracións. Sogama, din vostedes, actualizou este ano o canon tras as medidas aplicadas polo Estado no marco da Lei 7/2022 do 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular, que está en vigor desde o 2023. Ben, no 2026 a planta finalizaría a súa vida útil, xa pouco lle queda. A aplicación dos impostos ao vertido, seguen dicindo vostedes, e a incineración para o Estado e o Partido Socialista obedece a transposición dunha directiva europea, pero a práctica totalidade dos países europeos non instauraron estes tributos. Ben, que non o fixesen non significa que estea mal. Se hai unha directiva europea, teóricamente superior á do Estado, por lo tanto hai que cumplila. Por un lado, pídense certas directivas que o Estado que sea dirixente, que as transpoña rápido, en outras que non as transpoña, porque o fan 3 ou 4 Estados.
pois eu creo que as directivas deben transporse todas o máis diligentemente posible. Iso que se lle pide a unha administración pública, non? Que sea diligente e que as transpoña o máis axiña posible e ben, claro está. Anunciouse que no ano 2025, sen dicindo vostedes, se prevé establecer unha nova suba do canon, o que suporía pasar unha media de 66 euros tonelada a 108 euros. Ben, hai dous incrementos que se produciron ou que se queren producir recentemente, non? En menos de 2 anos. Un que xa está e outro que queren no ano 2025. E supoño que antes de que morra esa empresa, pois queren facer outra no ano 2026. As propostas de acordo que traen vostedes aquí falan de que o Estado é o culpable de todos os males. Entendo que o Estado é o culpable de todos os males porque é de outro partido. Se fose o Partido Popular, traerían vostedes aquí esta moción igual que a traen agora. Non falan vostedes, falan do Estado, pero non falan da Xunta, nin falan de Naturgy, nin falan da propia empresa. Que custo? Tampouco falan do custo que suporía este incremento dos 66 aos 108 euros tonelada para o noso concello, para as arcas municipais, e como repercutiría esta suba, este taxazo, este xogamazo nos nosos veciños e veciñas. Está ben que todo o mundo saiba que quen é esta empresa, é unha empresa que é propiedade dun 51% da Xunta e un 49% da empresa eléctrica Naturgy. Esta empresa xestiona o refugallo de 295 dos 313 concellos da nosa comunidade, cancelou o 15% do desconto que viña aplicando desde o 2023 aos municipios que cumprisen unha serie de condicionantes. Esa bonificación sustituíra a outra que a Xunta decidira cancelar no ano 2022. As dúas subas do canon, a previa e esta que queren hipotéticamente implantar no ano 2025, disparan o recibo de lixo aos concellos un 60% aproximadamente. A finais do pasado mes, é dicir, nun mes inhábil para a administración pública, no que lle gusta moito anunciar medidas que non son ben acollidas pola cidadanía, anunciou unha empresa que é público-privada, por tanto mixta, anunciou que prevé para 2025 unha suba máis intensa, pasando, como dixemos antes, dos 66 euros aos 108 euros por tonelada de lixo que xestiona. E, por tanto, a Xunta, evidentemente, dende a Consellería de Medio Ambiente e a empresa, pues, culpan de todo as actuacións do Estado. Pero hai que ter en conta como se fai esa xestión dos residuos sólidos urbanos por parte desa empresa. Os últimos datos que temos, que nos constan, son do ano 2022, nos cales a xestión se procede ou se fai do seguinte xeito. En compostaxe un 0,39%. Recíclase os residuos que chegan a esa planta un 18,55%, vértense un 20,59% e incinéranse un 60,47%. Este é o modelo de xestión do lixo desta planta. Por tanto, é o modelo de xestión do lixo dos 295 concellos a través desta planta público-privada. En consecuencia, a Unión Europea quixo poñer coto isto e, por tanto, creou unha directiva na cal promove a reciclaxe sobre outros modelos de xestión do lixo, non? Entón, con esa intención de fomentar a reciclaxe, a normativa estatal grava dende o ano 2023 con esa lei a queima dos refugallos e tamén grava a vertedura destes. Pero para que se queiman? Pues queiman Sogama queima o 60%, por tanto, máis da metade dos refugallos que chegan a esa planta son queimados para xerar a electricidade da man de Naturgy.
De aí que sexa unha empresa público-privada. E Naturgy, quen é? Pois é a unión de dúas empresas de Unión Fenosa e Gas Natural Fenosa. Por tanto, a queima, a incineración de refugallos é a clave do conflito, non a propia lei. A lei está ben, porque é unha transposición de outra lei que é superior, por lo tanto grava algo para que se cumpra e se faga cumprir o que pide a Unión Europea que se cumpra. Por un lado, non podemos dicir que somos europeos e, por outro lado, cando non nos gusta, dicir que non se cumpra cunha directiva de aplicación. Entón, como dicía antes, a queima de refugallos é a clave. A lei estatal 7/2022, do ano 22, grava un novo imposto á incineración do lixo, como dixen antes, e a súa vertedura co obxectivo, en consecuencia, de fomentar a reciclaxe, na liña do estipulado nunha directiva que data do ano 2018. É dicir, non é tan recente. E como agrava? Pois unha cota xeral de 15 euros tonelada incinerada e 40 euros tonelada vertida. Pero que, para máis simple, ese imposto que evidentemente puxo o Estado, ese imposto ten a xestión cedida á Xunta, o que supuxo, segundo a Axencia Tributaria de Galicia, uns ingresos de 10,8 millóns de euros no ano 23. En consecuencia, para que se fixo esa directiva? Pois a directiva fixose para que consiga a Unión Europea superar o 50% dos refugallos que se reciclan. E algúns datos máis. No 2021, Galicia é a segunda autonomía cunha maior porcentaxe de incineración de residuos. O tanto por cento de incineración está moi por enriba da media estatal. E tamén está, eso por un lado, está a cola de reciclaxe. En consecuencia, e como xa para pechar todo este argumentario, a culpa da xestión de residuos de Sogama, das liortas políticas, non ten que repercutir nos bolsillos de todos e de todas. Se o Estado é o responsable, creou ese imposto, pero en base a unha normativa, un concello non pode defender a Xunta, ten que defender aos seus veciños e as súas veciñas. Por qué? Porque isto vai a repercutir, evidentemente, se non se fai nada, e se sigue incrementándose o custo da xestión do lixo, vai a repercutir en todos e en todas. En consecuencia, que hai que pensar? Pois hai que pensar nun novo modelo de xestión baseado nas tres R's. Como se dixen antes, o Concello ten que velar polos intereses dos seus conveciños e non polos da Xunta, o Estado ou de Sogama. E vostedes dicían aí que a FEGAN non fixo nada. Que eu saiba, a FEGAN é a Federación Galega de Municipios e Provincias, no que está representado todas as provincias de todos os signos e todos os concellos de todos os signos. Por lo tanto, que vai facer un concello se a FEGAN non fai? Non? E nada máis por nosa parte, eu creo que queda bastante claro por que se produce esa suba con todo este argumentario que acabo de dicir, que non acabo de inventar, senón que acabo de recabar de todos os datos que son públicos. Por lo tanto, o noso voto neste senso non vai a ser positivo e vai a ser abstención, porque se ben é certo que teñen que darlle, digamos que isto non ten sentido que repercuta no bolsillo de todas e de todas, hai que darlle un marxe para que se poida reformar esa empresa e crear outros modelos de xestión distintos, que son os causantes, estos previos, desta suba de 66 a 100 euros. En principio, nada máis por nosa parte. Gracias, señor Iris. Ten a palabra de novo, señor Iglesias. Bueno, moi ben, pois despois de este argumentario, eu tamén teño aquí un montón de datos que podería ler, e que vou facer un pequeno resumo. Miren, no último ano e medio a empresa pública Sogama asumiu un sobrecusto de 39 euros por tonelada pola xestión de residuos urbanos que recibe e trata na súa planta, derivado dun novo escenario provocado por
o imposto estatal sobre o vertido e incineración, a orde ministerial que elimina a retribución que recibía pola planta termoeléctrica de Cerceda e o imposto estatal de produción de enerxía. Todo isto traduciuse nun encarecemento de 21,9 millóns de euros do custo dos servicios só no ano 23, asumido completamente en solitario por Sogama e en perdas por importe de 18 millóns de euros no ano 23, despois de anos mantendo as súas contas equilibradas. Ante esta situación insostible para as arcas da empresa pública por máis tempo e derivada das decisións estatais alias á mesma, Sogama estudiou cal era a mellor maneira para paliar este aumento notable dos custos da xestión do lixo. A tal fin, o 25 de xuño, o Consello de Administración de Sogama propuxo actualizar o canon aos 295 concellos adheridos que pagarían un importe medio de 66 euros tonelada, tras aplicar unha achega universal a xunta de 12 euros tonelada a través do Fondo de Cooperación Local. Proposta que, tras abrir o prazo do correspondente de alegacións e ser trasladada e explicada aos concellos, foi finalmente aprobada polo Consello de Administración o 17 de xullo e publicada no logo o 23 de xullo. En todo caso, e gracias ao importante esforzo que está a facer realizar a Xunta, a contía a pagar este ano polos concellos adheridos a Sogama suporá manter de media o mesmo canon que en 2023, 66 euros por tonelada, e repercutir nas entidades locais unha cuantía moito menor que o custo real que ten o servicio para Sogama, que rolda os 120 euros por tonelada. De feito, co fin de causar o menor impacto posible nas contas municipais e no peto dos cidadáns, o ano pasado xa se previu, a través da Lei de Medidas do Orzamento de 2024, un fondo de cooperación local adicional dotado con 12 millóns de euros. Foi unha medida pensada e habilitada para minorar os efectos das decisións estatais no recibo municipal polo tratamento dos seus residuos, xa que compre lembrar que a recaudación de imposto de vertido ten que ir destinada a medidas de prevención. Neste caso, pero ao canalizar estes fondos a través do Fondo de Cooperación Local, a Xunta darles a oportunidade aos concellos de destinalos a gastos correntes para pagar unha parte da factura de Sogama. Proposta para 2025. Non obstante, despois de actualizar o canon para 2024, e dado que a situación non mudou e semella que se vai prolongar no tempo, a Xunta fixo un estudio económico sobre o futuro de Sogama. O escenario obtido obriga a propoñer unha suba do canon aos concellos ata alrededor dos 108 euros por tonelada para 2025. Así se comunicou aos membros do Consello de Administración de Sogama, tendo en conta que o custo real dos servicios rolda os 120 euros tonelada e a necesidade de elaborar os orzamentos de 2025 de Sogama e da Xunta. En todo caso, mesmo unha vez aplicada a actualización proposta para o vindeiro ano, o canon de Sogama seguirá sendo a opción para o tratamento dos residuos municipais máis barata de Galicia, xa que, segundo as tarifas de 2024, as entidades adheridas a Nostián abonan unha tasa de 119 euros por tonelada e os concellos da Mancomunidade da Serra do Barbanza pagan actualmente 150 euros por tonelada. Compre lembrar que a Xunta de Galicia se opuxo sempre á creación do novo imposto de vertido, incluído unilateralmente polo Goberno Central na Lei de Residuos de 2022, o que contradía o espírito da propia norma en canto á reciclaxe. E máis, a Xunta entende que se corre o risco de provocar o contrario e desincentivar a reciclaxe. Por iso, a Xunta presentou alegacións ao texto normativo e remitiu ao Goberno Central varias consultas solicitando aclaración respecto do imposto e da súa aplicación sen recibir resposta. Neste sentido, e fronte a un sistema colectivo de xestión como o Segama, que ten demostrado o seu bo funcionamento, o Goberno Central alterou as reglas do xogo encarecendo a xestión. De feito, o modelo Sogama, que aposta pola selección e reciclaxe de parte dos residuos e inviste na tecnoloxía máis avanzada, vese penalizado fronte a plantas menos eficientes e respectuosas nas que se valoriza todo o material recibido. De feito, sorprende a urxencia que tivo o Goberno Central á hora de aprobar un imposto sobre vertido e valorización que establece as directivas europeas, pero que, ata o momento, non se puxo en marcha en 18 dos 27 países que forman a Unión Europea, entre os que se inclúen algúns tan destacados e referentes no compromiso co medio ambiente como Alemania, Finlandia ou Suecia. Esta realidade ven demostrar unha vez máis o afán recaudatorio do Goberno de España. Temos casos evidentes na nosa propia comunidade, como Nostián e Serra de Barbanza, que apostan polo modelo unido seco, unha opción a extinguir, xa que é contraria ás directrices europeas neste eido e que, ademais, resultan notablemente máis custosas para os concellos adheridos con tasas de 119 e 150 euros tonelada.
Fronte ás medidas impositivas impulsadas desde Madrid, o Goberno galego leva anos apostando polas políticas incentivadoras como a bonificación aplicada ao canon de Sogama, que desde 2019 supuxo un aforo de 20 millóns de euros para os concellos. Esta bonificación, que lamentablemente debido ás últimas decisións estatais a empresa non pode manter, embarcouse no apoio continuo da Xunta aos concellos para facilitar o cumprimento das súas obrigas en relación á xestión dos residuos urbanos. O mesmo compromiso que amosou Sogama desde fai máis de 30 anos, con melloras e investimentos continuos na súa planta para optimizar o servicio e consolidar a súa posición punteira en Europa. O modo de exemplo, só no período 2017-2023 a empresa pública investiu máis de 100 millóns de euros nas súas instalacións en impulsar a nova red de calidad de infraestructuras para a materia orgánica á disposición de todas as entidades locais. Bueno, este argumentario que ao mellor incluso se nos escapa dos nosos coñecementos técnicos, dos modelos de xestión e da demais, o que ven a supoñer ou nos números que se traduce Iván e señores membros do equipo do grupo de veciños é que ata agora o Concello de Boqueixón venlle pagando a Sogama todos os anos unha cantidade de aproximadamente 89.000 euros pola xestión e tratamento dos residuos que levamos á planta de Sogama. A partir do ano que van, esta cifra pois vai a pasar a 141.000 euros. O incremento é de 52.000 euros. Entonces, se isto, a recaudación aproximada pola recollida de lixo é de 140.000 euros, co cal pois apenas se recaudaría para o propio canon. Despois hai que sumar os demais custes do servicio, como é a man de obra, equipos, amortización de equipos, etc. Co cal xa é a día de hoxe un servicio deficitario e seguiría sendo moito máis. Entón, a nosa obligación como xestores ou como gobernantes, se vostede quere, é tratar de buscar solucións aos problemas ou tratar de anticiparnos e tratar de que isto non repercuta nos nosos vecinos. Xa sabemos que nós somos un concello pequeno, somos unha entidade local e non temos potestade ninguna para suprimir ou impoñer impostos de carácter estatal ou, se vostede quere, incluso autonómico. O trasfondo desta moción é que o Concello de Boqueixón non quere que os veciños sofran unha subida no imposto do lixo. E iso é o que, en última instancia, traemos aquí. Entonces, o grupo do Partido Popular o que quere é non tocar ese recibo do lixo que non se tocou nos últimos 10 ou 12 anos e por eso trae esta moción, independentemente das elucubracións políticas que se poidan derivar ou que a vostedes lle parece. Por lo tanto, vamos a votar a favor desta moción. Simplemente para respostarlle ao que dicían, baseume en datos obxectivos. A planta de Sogama, segundo vostede, é unha empresa pública. Entón, se é unha empresa pública, a empresa pública non está para recadar, está para estar ao servizo de todos e de todas. Pero como non é pública, entón sí, non é de todo pública. Vamos a ver. En consecuencia, por un lado, dicía vostede que ao ser unha empresa pública, o Consello de Administración decidiu que para o seu funcionamento, para o seu mantemento, para que xa viable, ten que subir as taxas. E, por outro lado, subir unhas taxas que percibe uns impostos que a recadación é percibida pola Xunta. E, por outro lado, a Xunta aporta aos concellos cartos. Non aporte cartos e non suba taxas. É dicir, eu creo que non ten sentido, non? Por un lado, suben as taxas, o cal se reflexa nun incremento da taxa ao veciño, e por outro lado aportamos aos concellos algo para dar a impresión de que estamos axudando a que os veciños non se lle repercuta todo o que teria que repercutirse. E se non subimos a taxa e non nos aporta ao concello nada, pois xa estaríamos millor do que estamos. E simplemente esa norma que vostede fai referencia a ela, a norma do ano 2022, que se aplica no ano 23, basease en que hai que reciclar máis e incinerar menos. Entón, o que pretende a Unión Europea con isto é que se recicle máis. É como carne por puntos.
Se non houvese o cambio por puntos, pois quizáis habería máis accidentes, máis infraccións, etc. Non? Entón, isto repercute sobre unha empresa, que, como dixo vostede, ben, é unha empresa pública, e as empresas públicas, teóricamente, están para estar ao servicio de todos e de todas, non para gañar diñeiro a costa de todos e de todas. Non? En consecuencia, eu creo que hai que cambiar o modelo de xestión do lixo xa, e non o digo eu, digno outras moita xente que coñece o tema en profundidade, personalidades, etc. Non? Un concello, é importante que se saiba como repercutiría isto para todos os veciños, non? Pasando de 89.000 euros a 140.000 euros, un incremento de 52.000 euros, como repercutiría esta suba a cada casa, a cada negocio do noso concello, canto lle vai a supoñer isto. Como pode ser que a Xunta non sexa culpable de nada, que o culpable sexa o Estado por un imposto que crea para que se recicle máis? Eu creo que non ten moita lógica. Entón, como non ten lógica, imos absternos neste punto, e tamén vostede está dicindo que trae isto aquí porque non quere que se lle suba o recibo. Entón, está dicindo con eso indirectamente que quere que nos pensa que nos queremos que lle suban o recibo todos. Non, estamos totalmente en contra, pero as cousas hai que dicilas como son. O recibo que non se lle suba. Evidentemente, estamos todos en contra de que se lle suban os recibos a todos e a todas, que se aumenten as taxas, non? Pero a empresa, público-privada, non pública, iso é importante que se diga, ten que cumprir cos obxectivos que lle reclaman outras institucións superiores, e a empresa, a través do seu Consello de Administración, non pode repercutir sobre o que menos culpable é, sobre o cidadán que non faga ben as cousas. Se eu non fago ben as cousas, os responsables son eu. Se unha empresa vai mal, se eu monto unha empresa hoxe, a empresa vai mal, os responsables son eu, non é o meu cliente. Non lle vou a repercutir o gasto de que a empresa vaya mal, entonces o cliente subolle pois X cartos, non? Pola miña xestión ou polas xestións que lle faga. Iso non ten sentido ningún. Entón, se a empresa fai non todo ben, que teria que facer as cousas ou fainas mal, pois a empresa ten que ser a responsable e ten que facerse cargo ela coas ferramentas que teña ao seu dispor para iso. E vostede mesmo di, é unha empresa pública. Se é unha empresa pública, pois que se faga cargo ela. Porque o Consello de Administración realmente que lo dixo foi medio ambiente, non? Se o di medio ambiente da Xunta é algo público. Entón, non entendo moi ben o tema, non? É dicir, por un lado, dicimos subimos a taxa porque o goberno de España, sempre culpa de outros, claro, cando as cousas van mal, sempre culpa de outros, cando van ben, sempre é cousa nosa. O goberno de España implantou esa lei que se basea en outra lei superior, non a crea de súa manca, non? Entón, bueno, se a FEGAP está en contra e a institución que engloba a todos os concellos e a todas as provincias da nosa comunidade, por algo será. Ou é que nese organismo supramunicipal non hai alcaldes de todos os signos? Sí. Pero a decisión adóptase por maioría como en todos os sitios e decidese presentar alegacións. Bueno, pois por algo será. En consecuencia, non entendo moi ben que se culpe ao Estado, que se responsabilice ao Estado de que aos nosos veciños se lle suban os impostos. Iso é o que queren, o que nos traen a colación aquí hoxe, non? É dicir, o Estado, gracias a papá Estado, ou non, neste caso, gracias, non? Pois se lle vai subir moi pronto a taxa do lixo a todos os veciños. Estamos en contra, pero que non é o papá Estado quen lle sube a taxa a todos e a todas. Pode ter unha parte de responsabilidade? Sí, pero a empresa tamén. E aquí na propia moción non vemos que se faga alusión á empresa, salvo no último punto, que unha vez que o Estado faga caso, posteriormente a empresa. Para min, ten máis responsabilidade a empresa que o Estado en todo isto. E a empresa, como digo vostede, é pública e, por tanto, a Xunta é a responsable tamén nisto. E da Xunta non se fala de nada. Só se fala que a Xunta axuda. Pero que a Xunta axuda
por unha parte, sube as taxas e, por outro lado, ofrece a esmola aos concellos para subsanar ou para mitigar un pouquiño esas subas. Non ten lógica. Por tanto, o noso voto, podendo ser negativo, é a abstención. Bueno, xa para finalizar, eu creo que nos estamos salindo un pouco fora da esencia da moción, porque vostede di que nós defendemos a Xunta, atacamos ao Goberno Central, parece que vostede fai ao revés, defende ao Goberno Central e botalle todas as culpas á Xunta e a Sogama, entonces eu non vou entrar nese debate. Ainda que o dixo vostede, varias veces eu vou facer a pregunta. Vostede quere que o Concello de Boqueixón lle suba o recibo de lixo aos veciños? Creo que xa lo dixen antes, Pois eu non quero. vote a favor desta moción. Pero que a moción non ten, digamos, non está ben a argumentar. Vale. Se vostede dixera, ou se vostedes dixeran, Sogama, digamos, instamos a empresa público-privada ou pública, xa acepto que sexa pública, non? Que non se produce ese incremento, pois xa está. E o Estado que retire ese imposto, xa está. Que o Estado retire o imposto e que a empresa pública non suba as taxas. E que a Xunta non suba as taxas. É todo iso. Pero non un é máis responsable que o outro. É o que estamos pedindo. Exixir ao Goberno Central que dé marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade de tratamento de residuos. Pero a empresa ten que cumprir cos objetivos europeos. Pero que nós non vamos a... vai a cumprir? A nosa función, Iván, non é aquí asesorar ao Consello de Administración de Sogama ou decidir se é unha empresa pública ou privada porque este participada polo 51 ou polo 49%. Pero que iso é un A nosa función é velar para que os veciños de Boqueixón non paguen máis polo recibo do lixo no ano 25. Pero vostede pensa que eu como veciño quero que os veciños lles suban os impostos? Non. Pois non nos parece. Pois simplemente e sinceramente lle digo que non quero iso. Pero vostede tamén entenderá que unha moción presentada nun concello como o noso ou noutro, como de Santiago, que está en contra, non ten lógica. Isto ten que ser algo supramunicipal, xa yo dixen antes. E as mocións non son de obrigado cumprimento, tamén o saben. Por lo tanto, isto é como escudarse antes de que se lle suba a taxa a todos os veciños e a todas as veciñas en que o responsable dese tarifazo, dese sogamazo, é o Estado. E o Estado non é o responsable. A directiva europea que existe aí é a responsable, en tal caso. Pero non se empeñe vostede en defender ao Estado. Non, estou empeñado. Parece que é vostede o ministro de Medio Ambiente. Nin quero serlo. Pero non estou empeñado en defender o Estado. Pero as cousas son como son. O Estado segue unha normativa que vostede di que dos 25, 18 países, bueno, pois... O Estado segue moitas normativas. Claro. Sí, como a Xunta. Hasta de indultar a xente. Xa. Bueno, pero iso non é o tema que nos trae aquí. Entón, con respecto a ese punto, pois o Estado segue unha directiva. Vostedes din, somos Europa, máis Europa, claro. As directivas só hai que seguir as que nos interesan e as que non. O que lle están pedindo a unha planta que vai acabar a súa vida útil no 2026, por tanto sube as taxas hasta ese ano, porque así recauda, hasta 2026, o que lle están pedindo é que cumpla cos objetivos europeos, que cales son que o 50% sexa reciclado. Como non cumple, pois ten que pagar ese imposto. E ese imposto por unha empresa que o faga mal non ten que repercutir nos veciños e nas veciñas. Iso é o que estou dicindo eu. Non quero que se lle suban os impostos do lixo, ningún, aos veciños e ás veciñas. A responsable de que non se fagan ben as cousas, de que o modelo de xestión se faga mal, sexa unha empresa, non pode repercutir sobre todos e sobre todas. Tería que facerse cargo a empresa pública, como di vostede, neste caso, a Xunta de Galicia. O que pasa é que a Xunta de Galicia, por un lado, di recaudo o imposto, como dixen antes, 10 millóns de euros, e por outro lado, di doulle co fondo de cooperación aos concellos para que mitigar un pouquiño esas taxas. Eu creo que non ten moito sentido. Por lo tanto, podendo votar negativamente, votamos a abstención neste punto polo que lles dixe antes. Pues vamos a proceder a votar esta moción. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Bueno, pasamos ao último punto da orde,
estas contestaránse por escrito, a non ser que o portavoz do Grupo Popular queira contestar alguna, pero a palabra o señor Elis ou o portavoz. Ben, con respecto ás cuestións, quería dicirles que ainda están pendentes unhas do pleno previo, do pleno de xullo, de respostar por escrito tamén. As cuestións que teña plantexadas son varias. Despois da reunión intermunicipal que mantivemos o pasado 23 de xullo Vedra e Boqueixón en relación co centro de día mini residencia compartidos, produciuse algún avance neste senso. Dispoñemos do novo proxecto técnico do centro de día que estaba en redacción por arquitecto municipal de Vedra. Da financiación, sabes algo, deu hai poucas datas a Conselleira de Política Social ao noso Concello, comentaron algo aproveitando a súa visita a nosa terra. Ben, esa sería a primeira cuestión. Cando comezarán as obras de reparación do muro de contención da pista de tenis da Silveira? Levamos máis de medio ano agardando polas actuacións tras a súa aprobación aquí en sesión plenaria. Esa sería a segunda cuestión. A outra que me toca agora é un robo. Os desbroces e a limpeza de pistas e de zonas públicas están ben, pero hai vida máis aló das fotos, non? As 54 fontes e lavadoiros, como se puxo nalgúna rede, están limpas ben, pero precisan arranxos e outras actuacións, como por exemplo as que lles digo. A análise das súas augas, son potables ou non, a eliminación do amianto e a súa reparación progresiva. Como se fixo, por exemplo, co lavadoiro de Campo Rapado, o cal se arranxou de forma integral no mandato previo, grazas, entre outras cousas, a nosa insistencia. Outro punto sería, outro robo, serían que as beirarrúas precisan moitas zonas actuacións bastante integrais. Outro robo, segue habendo fochancas, a pesares das fotos das pistas limpas, as beiras das pistas limpas, nas propias pistas segue habendo baches, non? Ou fochancas, ou moitas veces buracos grandes. Por exemplo, en Pousada, na miña parroquia, hai varios pendentes de actuación dende hai máis de 5 meses que se lles notificou. E non só en pistas secundarias, tamén na C960, que sei que é titularidade da Xunta de Galicia, pero sempre se pode insistir neste senso. Ben, unha cuestión agora, o programa municipal Ponlle Música, en que consiste? Outra cuestión, en que punto estamos no tocante ao convenio para a creación do Parque Comarcal de Bombeiros? Cal é a previsión que teñen? E outra cuestión é se saben, se existe algún avance en relación coa proposta que se aprobou, creo que no pasado pleno por unanimidade, en relación con permitir operar aos taxistas do Pino e de Boqueixón no aeroporto de Santiago. Xa un robo, como último, un robo sería en relación coa batalla da Ponte. Este robo xa o fixen noutros plenos. Eu creo que as festas, canto máis nos unan e máis grandes sexan, digamos, a máis concellos impliquen, a máis administracións, máis popularidade collen. Entón, eu creo que sería importante contactar co Concello de Vila de Cruces, neste caso, para que esa batalla pois sexa, digamos, algo compartido, porque como ben dixo un día, como ben me especificou un día o señor Iglesias nun pleno, a Ponte únenos, non? Pois entón ten que unirnos, aínda que sexa para unha batalla ficticia,
e, en consecuencia, sería importante para darlle pulo a esta festa que se fixese ou que se contactase co Concello de Vila de Cruces e que se intentase, digamos, que se faga entre o apoio dos dous concellos das dúas beiras do río Ulla. E faltaba unha cuestión antes de rematar a miña intervención de hoxe, que aconteceu na piscina municipal recentemente. E nada máis por a miña parte. Moitísimas gracias. Perdón, estas preguntas vas a pasar por escrito. Sí. O da piscina precisa un pouco máis a pregunta, porque... Sí, constame que houve algún... Bueno, que houve un roubo. Prefires te ao roubo? Sí. Vale. Pois nada máis por a miña parte, xa se pasarán. Gracias. Boas noites, eu só quería facer unha consultiña si está previsto por parte do Concello algún tipo de actuación a nivel recalificación urbanística na zona de Milleiros. Milleiros. Tendo como recalificación superior. O que está aplicando son as normas subsidiarias que teñen unha área de tolerancia arredor do que é o núcleo rural preexistente. Entón, tamén son unha área de 40 metros arredor do que é o núcleo. Entón, realmente, en moitas zonas, a aplicación deses 40 metros a maiores está sendo bastante beneficiosa para os propietarios que teñen aí as fincas. Pero realmente é outro momento de encanto a recalificación, en principio non está nada previsto. Que estamos vai a virar de regularizar algún núcleo rural existente ou que está conformado conforme xa hai moito tempo que está feito. Entón, é que na nomenclatura aparece xa como núcleo. Entón, posiblemente igual se vai a tratar de conseguir que se recoñeza ese grupo de casas como núcleo para así tener en conta que esa área de tolerancia que se cuida, pero en principio outra cosa entre non haxe un novo presión non está previsto nada. Boas noites a todos e a todas. Vou comenzar coas miñas preguntas. En canto ás melloras na rúa Manuel Rodeiro en Pazos, cal foi o importe total das melloras? Porque na xuntanza cos veciños o alcalde falou de 50.000 euros. No seu Facebook persoal fala de 60. E no cartaz que se puxeron ao finalizar as obras, que entendo que normalmente se debería poñer antes de empezar, pero puxo só acabar. Fala de 74.000. Os veciños e veciñas queixanse de que non se fixo o que se falou en dita xuntanza. Por que se recolle agua pluvial a través dunha propiedade privada sen o expreso consentimento da dona? Como vamos a solucionar isto? Despois, canto ao pequeno... Cando fagas o escrito, identifica onde se recollen esas pluviais e en que propiedades se recollen. Eu non sei se Manolo é consciente deso. Se queredes despois, dou-vos o nombre... Sí, o dísnolo aí, pero se non queres decir aquí para que non... Mellor despois en privado. Sabes algo do pequeno incendio que se produciu nos exteriores do polideportivo de Lestedo? Desde fai varios meses a veciñanza de Lestedo vanse queixando dos problemas que existen co transporte público. Moitas veces non para na correspondencia parada, deixando os usuarios e usuarias sen o servicio. Que medidas están tomando a parte de podar o setor? No mes de agosto, unha veciña de Lestedo sufriu unha aparatosa caída polo mal estado das baldosas existentes nas aceras. Que medidas se van a tomar ou que medidas se tomaron?
Fai poucos días o señor alcalde publicou nas súas redes persoais o comezo da limpeza da señalización municipal, cousa que está moi ben e que fai moita falta. Pero teñen previsto sustituir as señales que están en mal estado. En Horto, por exemplo, hai un sinal de stop que apenas se ve, está totalmente oxidado. Existe algún tipo de listado de quen ten copias das chaves dos distintos locais sociais? Debería existir un responsable ou encargado das chaves para que poida abrir e pechar os locais, como se facía fai anos por parte de Protección Civil. Non sei se puderon observar como está a porta interior do palco de Pousada, está totalmente desfeita. Con que periodicidade se limpan os locais sociais? Podemos observar que algún deles se encontra en bastante mal estado no que a limpieza se refire. Isto é algo que me pasou a mí, o sea que vou a falar en primeira persoa. Cal é o protocolo a seguir cando unha persoa entra un animal perdido ou abandonado para o seu traslado a bando? No mes de agosto encontrei un gatiño moi pequeniño, aínda non abría ben os ollos. Chamei a Protección Civil hasta en 4 ocasións. Cando me colleron, dixeronme que non había nadie na base. Se eu me podía facer cargo do gato hasta o día seguinte. Dixenlle que non había problema, se non había outra solución. Despois chamaron e dixeronme que se podía traer o gato ás 10:45 aquí ás instalacións de Protección Civil. Así o fixo. Ao día seguinte poñeme en contacto con Van e dime que non recibiron ningún gatiño procedente de Boqueixón. Casi 48 horas despois, póñense en contacto comigo desde Van para dicirme que sí que lle entregaron o gato. Ese mesmo día, casi pasadas 48 horas. Un gatiño que chegou en moi malas condicións, que poucos